Que hai familia? Bueno, hoxe imos facer un poliño, pero non un poliño calquera. Un poliño de curral, pero cun acompañamento espectacular, con mazáns, tabardilla ou reineta, non sei como lle chamades na vosa casa. Imos facer a mazán, vai ser acompañamento e vai ir tamén no preve do mismo polo. Unhas verduriñas, sabedes, cenoira, allo porro, pemento verde, un caldiño de polo. Pero precisamos darlle unha chispiña a esta receita. Xa que metemos mazán, e unha mazán tan saborosa como esta, vamos a meterlle, en vez de viño, vamos a meterlle unha sidra, pero unha sidra ecolóxica, unha sidra fantástica que vamos a pedirlle ao noso capitán que nos consiga. Capitán, consíguenos esa sidra? Ajústame iso de que me chames capitán, chef. Oído na estrada. Aquí o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. E se queres sidra, eu veño onde hai unha sidra de categoría, como sempre. Que se fai falla boa Asturias, pero que temos sidra en Galicia, pois fantástica. E se non, valo ver. Chiste do día, chiste do menú do día do Estache Bo. Dille... Deixoume a miña moza, di que estou obsesionado co fútbol. Así, canto levabades? Pois 8 temporadas, 2 Champions e 1 Eurocopa. Preséntovos a Víctor, de Sidrería Peroja. Graciñas por recibirnos, Víctor. Nada, un placer tervos aquí. Estamos na estrada e a min dixeronme que aquí que facedes sidra e facedela moi boa. Estou no certo? Bueno, eu penso que sí, pero bueno, tedela que probar, ou probarémola e para que podades compaginar e dicir se é verdade ou non. El pensa que sí, pero di que sí, orgulloso. Por qué? Porque é unha casa con tradición, esta era unha antiga casa de labranza, non? Sempre, sí. Sempre se elaborou sidra e nós o que tratamos é de recuperar un pouquiño o que se fixo sempre, o sea, non inventamos nada novo, simplemente recuperamos o que xa facían meus abuelos, que era sidra. E por que hai esa tradición coa sidra? Pois era o que sidra? bebían, non bebían agua e realmente o que bebían era sidra ou viño, non? O viño era un pouco máis de nivel económico e a sidra, pois, era para todo o mundo. A xente máis humilde, non? Máis humilde, sí. E como é o proceso para chegar a isto que tes na man? Porque isto non é unha sidra espumosa, é unha sidra? Non, o sea, podríase facer espumosa, pero, bueno, non é o propio daqui. Pois contame o proceso. O proceso é tan sencillo como limpiar as mazás, moelas e prensalas. Vale. E ese prensado lévase a unha barrica e deixase fermentar. E unha vez que fermenta, trasiégase para limpiar un pouco e ala, e listo a beber. Ese tempo leva todo inverno. Todo inverno? De forma natural, sí. Nós non aceleramos, nin facémoslle nada máis que deixámola ela que veña sola. E cando ven, pois, alá pola primavera, pois facemos unha villada e é o que... É dicir, uns poucos meses ata facer unha especie de viño novo, non? De mazá. Exacto, sería... É que antiguamente era un viño de mazá, pero agora non se pode chamar viño de mazá, agora é sidra. Vale. Esta é de calidade, é a que lle vou levar ao cociñeiro, a Miguel. Sí, é ecolóxica. Ecolóxica? Iso que quere dicir? Iso quere dicir que desde o origen, desde o cultivo, desde a maceira, non usa ningún pesticida, ningún herbicida, ningún tratamiento que non este amparado polo ecológico. Perfecto. Polo Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia. E dime unha receita con esta sidra, porque sabemos que a podemos beber directamente. Hai moitas receitas, sobre todo de peixes, de polo, pero nós así rápido que vos vou preparar é uns chorizos a sidra. Porque a veces non nos dicimos, porque como é un programa de cociña, pero Miguel, aquí, como se chama a túa mamá? Lucita. Lucita, que está por aí detrás, cuns chorizos a sidra preparados, e si que che están vos, está che bo. E a ver se está tan boa a túa receita, Miguel, como os chorizos a sidra de Lucita. Graciñas por atendernos. A vos. Hai máis recetas, pero esta é máis rápida así para facervos así. Pois estaremos atentos a ver se aprendemos algo novo hoxe. Graciñas. Gracias a vos. Gracias, compañeiro. Que vos están uns choriciños así a sidra. Buah. Unha receita, vamos, boísima tamén. Bueno, imos comezar co polo. Vamos a cortar o polo, vamos a utilizar unha táboa, como xa sabedes, contamos varias veces, pois que o polo temos que traballalo con máis cuidadiño, porque é máis fácil que haya algunha contaminación. Ben, imos poñer xa a tarteiriña ao lume, prendemos lume,
engadímoslle un pouco de aceite, porque vamos ahora a cortar o polo e a douralo antes de engadir xa as verduras aquí a esta sartén, a esta ola. Ben, para o polo, moi sinxelo. Isto de máis, recoméndovos que compredes o polo enteiro e xa veredes como é moi sinxelo cortalo na casa. Tamén no supermercado podedes comprarlo na carnicería, comprarlo enteiro que vos lo pique o propio carniceiro. Neste caso, comezamos aquí polos muslos. Imos aquí, así, abrimoslle un pouco, e xa polo propio cartílago xa sacamos o que é un zanco. Neste tamén. Neste caso, imos a cortalo por aquí, pola metade, para facer uns anacos así, moi ben. Imos cas aliñas, cos salóns do polo, cortamos así, cun anaquiño de peituga, e vamos a cortarlle o que son as puntas. Estas vamos a desbotalas. Por aquí, que está outra ala, así, xa vedes que cortamos polo cartílago directamente, non cortamos oso. Aí temos. Ben, o pescozo, que non sei se na vosa casa vos pasa tamén, pero na miña sempre cada un tiña a súa parte escollida, e sempre había quen se peleaba por algunhas partes, non? O pescozo, hai xente que é moi de pescozo, non? A min nunca foi unha parte que me gustara, eu son máis das alas. A min as alas era o que máis me gustaba. Ben, as peitugas cortamos así a metade. Es que aquí ten como un cartílago, é moi sinxelo. Simplemente un pouquinho de forza e xa as temos abertas. Rematamos así de picar aquí. Aí temos. E agora facemos uns anacos. Así. Por aquí. Así. Vamos a intentar que leve todo así unha parte de carne. Ficamos así. Aí temos. Moi ben, así en anaquiños que sean sinxelos de comer. Así. Simplemente os osos do polo son moi sinxelos de cortar, non? Simplemente cun pequeno empuxón, así no coitelo, sempre cas mans apoiadas en riba, e así facemos forza cas dúas mans. É moi sinxelo de cortar, xa vedes. Nun pispástemos xa isto listo. Isto, aquí, e o coitelo que o vamos a lavar agora. Xa temos isto quente, e vamos, así, imos a botar o polo a que se vaya dourando. Así. Creo que nos... A ver se nos colle todo xa dunha vez. Moi ben. Así. Aquí. Así. E o pescozo, que seguro que a algún dos invitados lle gusta o pescozo. Esa táboa para lavar. Vamos lavar as mans, que as temos do polo para continuar cas verduras. Un poquinho de xarbón. Aí está. E o coitelo. Tamén nos lavamos ben para continuar cas verduras. Moi ben. Xa temos todo listo. Pasamos unha balletiña aquí a táboa. Algo que se pudo salpicar. Así. Moi ben. Listo. Xa temos esa que a temos de limpar do polo, vamos a deixala. Vamos a poñer un pouquiño de sal, unha pelizquiña na máis, si o polo, que despois rectificaremos ao final da receita. E un pouco de pimenta. Aí vai. Moi ben. E vamoslle dando voltas para que se vaya dourando por todos lados. Buah. Ben, que vaya dourando aí, pouquiño a pouco, que se vayan... Queremos que queden ben douradiño por todos lados, e logo vamos a retiralo para engadirlle as verduriñas. Poñemos este platiño para sacalo cando este. E comezamos cas verduras. Neste caso temos pimento verde, temos as cenorias, temos o allo porro, e vamos a engadir tamén no preve unha manzán destas que temos, unha tabardilla ou reineta.
Ben, o allo porro, imos cortalo así en liscos. Non precisamos cortar a verdura moi pequena, porque como o preve logo vamos a trituralo, pois non precisamos que sea moi pequeniño o picado, non? Pode ir así un pouco máis grosso, quietos, queren escapar da tixola. Ben, aí temos, por un lado temos xa o allo porro, a cenoria igual, simplemente así a metade, e picamos así en anacos que non sexan moi pequenos. O mismo que vos decía, si é un preve que non vamos a triturar, que non vamos a pasar, pois sí, é mellor picar as verduriñas moi picadiñas. Pero neste caso non fai falla, porque unha, pasamos máis traballo e non precisamos pasar ese traballo, e dúas que eso, trituralas despois non se vai a notar. Por lo tanto, aforramos este traballiño e nos vale perfectamente. Neste caso, sabedes que é unha receita onde vamos a meter a mazán primeiro no preve e logo de acompañamento, de guarnición. A mazán é un produto que queda moi ben con diferentes carnes. Co polo, co porco queda estupendamente. En este caso vamos a meter os sabores da mazán, unha ca mazán fresca que vamos a cociñar e outra ca sidra esta ecolóxica tan boa que nos mandou hoxe o noso capitán. Ben, xa temos a cenoria e vamos a darlle outra voltilla ao polo. Tedes que ter moito cuidado co polo porque é unha desas carnes que cando estamos dorando a veces salta. Tende cuidado porque vos pode saltar e queimarvos. O que non vos recomendo que cando estemos degurando a carne que a tapemos, porque se a tapamos vamos a facer que ese vapor que está xerando aí que cociñe, o sea, que coza o polo como se fose o vapor. E non queremos eso, queremos que doure, que colla douradiño, que colla a cor. Así. Moi ben. Parte do polo é unha carne que se fai bastante rápido. Esta receita en 30-35 minutos xa a temos feita. O sea que é algo sinxelo que podemos facer perfectamente. Ben, imos co pemento. Vos coller un cunco así para botar o que son as partes destas das sementes e máis as partes estas telillas brancas que ten por dentro que nos dan un poquinho de amargor, pero é mellor sacalas. Tampouco pasa nada porque non ya saquedes, tampouco vai ser algo que vos vai a estropear a receita, pero sí que si podemos ter o cuidado de sacala, pois moito mellor. Vale, sacamos a semente. Aí está, vale, moi ben. Vamos a aproveitar xa a limpar a mazán. Neste caso vamos a pelala. Así. Poderíamos botala tamén con pel, porque despois nesta elaboración o triturala tampouco se iba a notar moito. E as peles das froitas son moi interesantes. Teríamos que lavala ben, o sea, esta está lavadiña, pero lavala ben para cociñar a capel, pero perfectamente. Vamos a sacarlle a zona do corazón, das pepitas das que ten, que é unha zona así un pouquiño dura e non nos interesa. E así xa tiramos todo isto que temos de lixo dunha soa vez. Aí está. Pois como vos digo, sobre todo cas carnes de polo e de porco é co que mellor vai a mazán. Quédalle moi ben. Ben, vamos a ver como temos xa o polo. Podemos ir xa... Ben, creo que nesta última volta, mentras picamos o pemento, xa temos o polo listo. Non queremos tampouco que se cociñe todo así, simplemente douralo e despois xa engadimos o resto dos ingredientes e os caldiños e mala sidra. Xa veredes que punto lle vai a dar. Ben, nada, mentras pico o pemento xa estaría listo. Ben, isto igual, cortamos en anacos así que non sean moi pequenos. Aí. E vamos tendo aquí as verduras por cores e por diferentes verduras para ir botándoas despois organizadamente.
Temos aquí unha táboa multicolor con todas estas verduriñas que temos moitos cores, moitos sabores. A mí me gusta moito utilizar as verduras nos guisos, estofados e todo. Canta máis verdura, todo o que teño eu cando fago así un guisote ou cando fago unha receita destas, intento aproveitar as verduras que teño por ali pola neveira e que incluso algunha que se está para pasar ou así, van todas para o guiso. Ben, imos sacar o polo. Aí está. Xa está listo. Así. Sabedes que ten unha cor moi bonita, dourado. Xa soltou parte da auga que ten. Así. Moi ben. Que rico un poliño, eso, como decía antes, os que tendes a sorte de ter horta ou alguén que ten mercalle eses poliños da casa, buah, que cousa máis saborosa. Bueno, xa vedes que agora se pon un pouco rebelde e salta un pouquiño. Vamos a incorporar esas verduras para que deixe de saltar. Así. Engadimos o allo porro, engadimos o pemento. Aí está. E así xa apaciguamos aí o aceite que non siga saltando. Moi ben. Así. Vamos ca cenoria tamén. Así. Moi ben. Aí temos. Vamos xa ca última. Mirade que lote de verduras, que lote de cores diferentes temos. Así, que se vaya ahora rustindo estas verduriñas. Engadimos unha pelisca de sal. Así, moi ben. Vamos a preparar esta mazán. Vamos a cortarla así en uns anaquiños. Aí está. Moi ben. Así. Vale, os anaquiños así gordiños para que logo se desfagan e o triturar a salsa lle dese puntillo que ten esta mazán, esta tabardilla que é moi boa. Para min é das mazáns que máis me gusta para cociñar, máis que incluso unha Gran Smith ou unha Golden, calquera destas que o mellor para asar, eso de, pero esta tamén para asar, esta é fantástica. Moi ben. Vamos aí. Simplemente queremos que pochen un pouquiño, que perdan esa dureza, para logo que se cociñen, que se guisen co caldiño e ca sidra. Moi ben. Vamos a facer de guarnición tamén un pouquiño de mazán. Vamos a facer unha mazán que vamos a cociñar tamén con un pouquiño de sidra, xa veredes. Ben, temos o caldo e mala sidra. Este caldiño, o que fixemos foi con unhas carcasas de polo, dourámolas un pouquiño tamén, pasámolas un pouco por tamén de fritura, un pouquiño de aceite, que colla un pouco de cor, un pouco de verduras, auga e deixamos cocer. Por iso ten este cor así un pouco máis oscuro. Vamos ca sidra. Moi ben, engadimos a sidra. Vamos a deixar un pouquiño aí para as mazáns, así. Isto vamos a usala ca guarnición, cas mazáns. Vamos a deixar que colla ahora calor e evapore un pouquiño de alcohol, que esta sidra non ten moito alcohol tampouco. A verdade é que por Galicia temos moitas zonas onde se están cultivando mazáns e se están facendo sidras moi boas. De feito, antes aquí en Galicia non hai tantos anos, non había tradición de facer sidras, sí que se plantaban moitas mazanceiras, sacaban moitas mazáns, pero casi toda iba para Asturias, onde facían a sidra, non? Hoxe en día, xa que en Galicia se fan un montón de sitios, se fan sidras, e se fan sidras moi, moi boas, Ben, isto xa está fervendo, empeza a ferver, vale. É o momento de engadir o polo outra vez. Temos o polo, vamos a engadirlo repartido, pouquiño a pouco, vamos a ir pouco a pouco metendo así, moi ben. Vamos a ir colocando, todo ben colocadiño, para que nos colla todo o polo. Isto podemos facer un acompañamento perfectamente con unhas patacas.
patacas fritidas, unhas patatas ao forno, podemos meterlle tamén uns anacos de patata aquí a cocer, a guisar aquí, vai moi ben tamén, cun pouco de arroz branco, quedalle espectacular. Pero bueno, neste caso, queremos que vaya todo ao redor da mazán e da sidra, e por iso vamos a facer este acompañamento que as mazáns. Este caldiño, estes xugos que soltaron o polo para adentro. Isto é todo sabor. Buah. Moi ben. Isto para lavar. Ben, dámoslle unha voltiña. Aí está. Sacar as estrellas. Imos cubrir co caldiño. Cubrimos un pouco de caldo. Aí está. Moi ben. E vamos con todo o caldiño. Moi ben. Nada, agora imos a incorporar a mazán. Xa vedes que ya boto ahora ao final de todo. Non quería rustila cas verduras, sino simplemente que se coza agora mesmo no preve. Aí temos. Vai incorporando, lle vai a aportar dulzor, vai a aportar acidez, frescor tamén. Vale. Bueno, pues nada, isto ahora ten que cociñar, vai levar como uns 30-35 minutos. Así que nada, vémonos nun intre para continuar ca receita. Familia, xa o temos casi listo. Xa está o poliño, que xa está... Quédanlle uns minutiños, o sea que é o momento de facer a gornición. Imos baixarlle o lume, para que se vaya facendo pouquiño a pouco. Agora os minutos que lle faltan, pouquiño a pouco, ese chup-chup que se vaya facendo. Para a nosa gornición, temos unhas mazáns e un pouco de sidra. Imos coller unha tixola, por aquí, un pouquiño de aceite de oliva. Aí vai. Así. E prendemos xa o lume. Moi ben, que vaya quencendo. Guarnición sencilla. Podemos acompañar isto, como ben vos decía antes, cun pouco de arroz en branco, cunhas patacas do xeito que vos guste. Neste caso, prefiro que sea todo ao redor da mazán. Xa ca sidra, ca mazán que leva tamén aí no preve do propio polo, e agora a garnición tamén que sea con mazán. Imos pelalas, coller un cunco. Hola, veciño! Hola, Isa, que tal? Moi ben, hoxe non veño cas máis baleiras, Que me traes? Unhas mazáns. Moi ben. Mira pa aí. Pois eu tamén estou con mazáns, Que che parece? Bueno, eu traecho golden. Moi ben. E ti tes tabardilla, non? Tabardilla ou reineta tamén? Sí, reineta. Moi ben. Moi ben, pois deixas aquí daquela para despois. Pois esas, a min gusta moito esa tamén me gusta para o forno, pero esta sí para as garnicións e para meter, para cociñar nela, está moi saborosa. Sí. Eu para comer na man collo esta. A golden de sempre. Sí. A golden, a Gran Smith tamén está moi boa, un poquinho máis verde. Estou pensando que che vou facer unha manualidade aquela, xa que estás aí chollando. Facemos os dous aquí un traballiño cas mazáns. Un veci concello. Hoxe unha veci manualidade. Ai, un veci manualidade. Ocurriuseme, claro, porque... A mí xa se me traba a lingua con tanta palabra así. Xa sabes que eu ca nena facemos moitas cousas, que aquí os días de choiva hai nos que aproveitar. Hai que estar entretidos. A ver, que che collo aí un coitelo. Pois mira, vouche facer un cangrexo un cangrexo, bueno. Mira pa aí. Xa o verás, A ver, o millor era a mazán roxa, non vermella. Claro, porque xa ten o color, xa ten a cor de... Claro. Pero da igual, usamos o que faga falta. Ai, que boas están esas mazáns daqui do país, esas vermellas, esas que son así máis pequeniñas e tal, que saborosas son, a verdade. Que as comes nun momento. Ti tes cravo ali na despensa? Sí, ali debe haber un botiño xa con el. Que xa o collín outro día, mas deixa que vou mirar eu. Que precisas? Ti pídeme... Porque ese cangrexo ten que ter ollos. Mira, xa estás en todo, hasta os ollos. Un cravo. Moi ben. Un escarbadero. Bueno, vou levar tamén. Terá a forma e terá os ollos, pero o sabor seguro que non ten do cangrexo. Non, fixo que non. É que máis, há un poquinho de limón, espera. A ver, aí na neveira ten que haber limón. Bueno, limón, porque se, por exemplo, ás veces se yo preparo de merenda pa nena, claro, eu fago antes, boto un pouquiño de limón, para que non se oxida a mazán. Para que non oxida a mazán, Claro, se non chega e ve o cangrexo aí
é malo. Claro, claro. Non lle chama a atención. Xa... A ver, e ti tes un pratiño, non? Casi xa un prato. Teño por aquí un pratiño. Pois este mismo, por exemplo. Sí. A ver, queres tirar eso? Nada, deixa de ahora, porque voulle sacar tamén o corazón, voulle sacar... moi ben. Mentras Pois eu eu presto tamén. atención, non pense que estou a traballar, máis... Vale, pois mira, xa boto para aí, ves? Moi ben. Ti tes que parta a mazán así, a metade. E agora este, bueno, voulle quitar o corazón así tamén, Moi ben. por exemplo. Que este como, non o tiro. Home, E daquela, esta vai ser o corpo, estas as patiñas. E agora o que temos que facer é quitar daqui 8 cachos. 8 as patas. cachos, mi madriña. Claro, espere, primeiro tamén facerlle aquí un buratiño pos ollos. Que aquí espetamos o cravo. A miña Irene moi ben o pasa. A verdade Na que casa. vexo que estades entretidas, que... Mira, lévalle moita idea. E así tamén ela despois come o que dá gusto. Ves, mira, mira para aí, xa te está mirando. Sí, sí, sí. O cangreburger este. Cangre mazán. Pois este xa é o corpo. E daquela eu agora vou picar daqui 8. Bueno, a ver, así para arriba. A ver, como 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Bueno, así xa. E agora, mira, en dúas, temos que facer un triángulo, que dúas van ser as patiñas de diante. Entendes? As máis así, ves? Este é a pinza. Aí, esa é a pinza. E daquela, pois, ya así. Bueno, non lle botei o limón, pero bueno, aí Pero está. eso ainda lle botamos agora. Que este xa Efectiva. xudeu. Aí non, quero dicir, eu xa lle pondría así, Claro, un pouquiño eso por poderio riba. frotar, simplemente Aí, botar o zume, así tal xa non cual. oxida. Moi ben. E así non oxida. Claro. E despois, ti imagínate que poño isto no tupper. Ese pon feo. Claro, para cando vou buscala cativa, entendes? E despois non lle apetece, porque o ve, mira. Claro. Espera, que vou buscar eu aquí atrás Eso outro plato. vai collendo xeito, a verdade é que... Espera. Bueno, Aquí o ves xa. xa verás como hai moitas familias que nos sigue que mañán se ponga a facer isto para a merenda dos nenos. Claro A que, verdad que- sí. Ás veces toca un veciconsello e outras un vecitruco e ás Moi veces ben. unha manualidade, ves? É así, mira. Porque comer divertido, a ver, comer está efectivamente a boa calidade, bo produto, como tes ti sempre. Non, pero tamén que entre polos ulliños tamén Home, gusta sí. moito. É moi importante que a comida principalmente que estea ben feita e sea saborosa. Pero logo tamén que teña unha boa presenza, non? Porque ti si vas a un restaurante xa che emplatan moi ben presentadiño e tal, Claro. ti xa te autoconvence e ui, isto vai estar Sí, boísimo. sí, totalmente. Sabes? Si en cambio cho botan así, xo tiran riba un plato así de calquer maneira, Ti mira pa aí. pois... Ti mira pa Pero, aí. mira, pero eu non pensei que se parecera tanto a un cangrejo, verdad, Mira pa aí, que monada. Tiño que pedirche perdón porque tiña dúbidas, de que salira ben, Non A confiaba, verdad, me non cases. confía, no, eu Pero dicía... mira pa aí. Claro, o único que lle falta é que sepa cangrexo. Claro, xa, eso é o que lle falta. Creo que eso non imos lograr. Bueno, Pero, mira, eso é o que ti dis, a ver, ás veces cuidando, eu cuido moito eses detalles, porque é efectivamente, se entra polo ollo, entendes, sabe moito millor. claro, sempre é moito mellor. Pois sí, señor, pois xa me gusta, que eu fago moitos talleres con nenos, Toma e xa é un truquiño para facer aí con nenos e telos entretidos. Efectivamente. Sobre todo os máis pequenos. Claro, e despois comen a froita con gusto, Claro. porque como fixeron eles, entendes, a miña chamalle moita atención. Despois, o que fai ela, ainda que non teña moi Home, pouco claro, igual. sí, pero come igual porque xa estuvo ela facendo, estuvo. Sí, Por eso señor. eu sempre digo que é moi importante cociñar cos nenos, Sí, sí. que eles axuden a facer as receitas na casa, porque así Sí. é unha forma de que entren a comer máis cousas. Veno total. Claro. Total, veno, Pois mira, e xa o mira que fago. pinta ten este guisote que teño de polo, con sidra, Tremendo. con mazán, con verdurillas. E con- E agora vou facer a garnición que vou a pasar un pouquiño as mazáns mazáns, por aí. claro, por un pouquiño Bueno. de aceite, un chisquiño máis de aceite, e agora vamos a pasar Moi a ben. botarle a sidra. A sidra, E así bueno, pois daquela facemos xa te deixo. A garnición. Ala, Moi ben. pois non te enredo máis. Marchos, deixo Oye, un pois, cangrexo. oye, me gustou moito a vez e manualidade de hoxe, Ah, que sí, moi Sí, ben. señor, moi Pois ben. nada, déixote, Veña, Ata un mañán. biquiño. Bueno, xa vedes que temos, oye, que interesante hoxe o da veciña, Ese cangrexo, a verdad que dá o pego. Bueno, vamos a dourar un pouquiño a mazán. O polo xa o temos listo, simplemente nos queda triturar a salsa, xa llevamos a apagar, e aquí damos un pouquiño de lume para pasar as mazáns. Simplemente que se douren un chisquiño, así por cada lado. Como é unha guarnición
é unha guarnición de un prato salgado, vamos a engadirlle unha pelisca de sal. Así, e unha pelisca de pimenta. Isto é algo que me gusta a min agora darlle puntiño tal, podes botarlo ou non botarlo, simplemente botar as mazáns. Así. Vale, xa estemos. Engadímoslle a sidra. Así. E nada. Aí está. Bueno, temos o polo listo. Solo nos queda triturar a salsa e empratalo. Esta mazán que se cociñe, nada, 5 minutiños nesta sidra e xa temos lista. Así que, familia, vémonos nun intre na mesa para empratar. Tomade nota, así se fai un polo con mazáns á sidra. Dourámolo o polo por todos os seus lados e reservámolo. Na mesma pota, rostrimos as verduras, engadimos a sidra e mailo polo. Agregamos unha mazá troceada en anacos e o caldo. Cociñámolo todo uns 35 minutos e cando este listo, trituramos a salsa. Para a guarnición, refogamos o resto das mazáns en cuarteiróns ata douralas. Botámoslles un vaso de sidra e deixamos que se evapore o alcohol. Bo proveito! Familia, xa temos todo listo. O noso polo con esta sidra que lle dou un punto espectacular. E a mazán, mirade que pinta ten. Vamos empratar aquí un anaquiño máis, así. E agora este preve que fixemos cas verduriñas. Buah, mirade, que textura. Mirade que pinta e como ule. Teño aquí o equipo nervioso. Non me diredes que non ten unha pintaza. Bueno, familia, espero que o fagades na casa. Vémonos mañán e recordade, paso lista.